Pasado oculto. Silencio. Silencio todo o mundo. Silencio todo o mundo. O profesor foi facer fotocopias e eu quedo a mando. Ti non eres a miña xefa. Como volvas falar, apúntate na pizarra. Se volves falar ti, tragas a tiza. Sen costache, Seba, deixanos en paz. O que vos digades, o profesor mandoume presentarvos a unha nova compañeira. Chámase Irene. Hola. Chámase Irene. Vamos a aprender como se chama. Hola, presentovos a Irene. Hola Irene, que tal o levas? Ben, facendo novos amigos. Ten cuidado con Felipe e a súa banda. Quen son? Son aqueles dali. Sempre se andan metendo ca xente. Son uns estúpidos. Bueno, ata logo, vou ensinar a colexio Irene. Ata logo. Por que non te cambias de colexio? Molestas. Moléstanos a todos. Ten cuidado con te cruces comigo. Ves este puño, queres ver máis cerca? Vamos a polo que vamos. Esta semana non nos pagaches. Quero a pasta xa. Quero ver o diñeiro tan preto a miña cara como o meu puño da túa. Ela non ten cartos. E ti que sabes? Claro que sei, payaso. A pasta xa. Que dis? Pensaba que éramos amigas. Non me escoitas? A pasta xa. Gústame as túas maneiras. Queres unirte a noso grupo? Pesarei, non. Xa estou farta de vos, sempre estudando. Os papéis! Xa me tedes farta! O que non me entendé. Así xa non entendes que estude máis. Pero que estás facendo? Non crin que foses así. Ti eres a nosa amiga. Eu non teño amigas. Moi ben, estás aprendendo moi rápido. Pensaches o que dixen outro día? Sí. E ben? Sí, entro. Ben, benvida. Non te vas a arrepentir, xa verás. Espero que teñes o que hai que ter para ser do noso grupo. Pero cunha condición. Que clase de condición? Entras xa por reglas? Pois sí. Se queredes ben e se non, non. Sorpréndeme. É un plan. Piña, piña! Te aprendes el guión, que tal? Que pensas dela? Non me fío nada. E vos? Pareceme farsante. A min pareceme boa chica, pero o seu plan é moi arriscado. Sí, pero roubar no colexio non me parece unha boa idea. Roubar no colexio está moi longe. O vas a echar a 3 agora? Non. Non lle quites os olhos de aquí. Isto de darme moi malas pillas, non deberíamos estar aquí. Xa vos dixe que o profesor ten cartos de excursión. E non sei onde está. Coa pasta, voume comprar a Play 4. Xa sei. Pois claro. Teño que ir ao baño. Me deixas as chaves para volver logo? Xa chega non é. Está ben. Gracias a ti acabouse a banda de Felipe. Non foi nada. Por que o fixeches? Eu tamén fui vítima de bullying. Ahora vou de colexio en colexio impedindo que isto poida volver a suceder. Pero faz todo en segredo. A chamada que fixeches a policía foi anónima. Por que? Non busco gloria, senón xustiza. Adeus. Botareite de menos. Eu a ti. Outros colexios me necesitan.